As mareas son movementos cíclicos de ascenso e descenso do nivel do mar, provocados polas forzas de atracción gravitatoria do Sol e a Lua. Pero é sobre todo esta, que en o estar máis preto da Terra, que exerce unha maior forza de atracción sobre as masas de auga. E, en menor medida, a fricción da auga coa colla terrestre, que tamén é responsable da existencia das mareas. Cada día prodúcense dúas mareas altas, ou preamares, debidas á subida do nivel do mar, ou dúas baixamares, ou mareas baixas, producidas pola súa baixada. Perante a baixamar e a preamar, prodúcense as correntes mareais. Cando a auga sobe, falamos de fluxo mareal, e cando esta baixa, de refluxo mareal. A amplitude da marea varía moito co calendario lunar. Cada día do mes está asociado a unha fase lunar. Perante a lúa nova e a lúa chea, o Sol e a Lúa están aliñados, polo que as forzas gravitatorias de ambos se combinan e se producen mareas máis amplas. É o momento onde se poden dar as mareas vivas. Pola contra, cando a Lúa está en crecente ou no devalo, a Lúa e o Sol forman un ángulo recto. As mareas son menores, chegando a ocasionar as mareas mortas. As mareas tamén varían duns lugares a outros. Por exemplo, en Galicia, a amplitude dunha marea pode superar os 4 metros, mentres que no mar Mediterráneo as mareas apenas acadan os 30 centímetros debido a que é un mar moi pechado e de pequeno tamaño. En Normandía, na abadía do Mont Saint-Michel, dáse unha das mareas máis espectaculares de Europa. Esta pode acadar os 15 metros de amplitude, deixando a abadía convertida nunha illa. A máis, a súa subida é moi rápida, uns 6 km/h. Isto é debido á ampla planicie da abadía e que está nunha cota moi baixa respecto ao nivel do mar.